recordando que para nós é unha extraordinaria preocupación, e así o trasladei hoxe á Executiva, a aposta pola economía galega, polo emprego. Onte foi o Día Internacional do Traballo, onde a máxima das forzas sindicais era a forza do que trasladábamos tamén os socialistas, non? Unha sociedade onde haxa máis empregos, onde haxa empregos de máis calidade e onde tamén se vai afondando na millor calidade tamén dese emprego, non? Bueno, esa é a aposta que nós tamén queremos para Galicia, non? Que seamos capaces de producir máis, de crecer máis. Os últimos datos siguen situando a Galicia entre as últimas comunidades autónomas no crecemento en termos de Produto Interior Bruto, así como para España a cifra é de 2,4%, Galicia se atopa lonxe dese crecemento que se marca para o resto de España, o que quere decir é que, mentre estamos crecendo en España, pois en Galicia crecemos menos. Por tanto, estamos perdendo oportunidades, estamos perdendo impulso, e a acción política dos socialistas é fundamentalmente esa, radicalmente centrarnos na economía, centrarnos en xerar máis empregos e aumentar a taxa de actividade do noso país.